Benvidos a todos e a todas a Cinefilia. O Festival de Cannes de Porriño é, sen dúbida, unha das citas imprescindibles do audiovisual galego. Este ano, tamén con Cinefilia, fomos ata ali para contarvos algunhas das actividades que desenvolve o festival e entrevistar algúnos dos profesionais presentes. Paralelamente ao glamuroso certame francés de Cannes, a semana pasada celebrouse o auténtico agroglamour galego de Cannes en Porriño. O Festival de Cannes, dirixido por Alfonso Pato, é unha cita imprescindible do audiovisual dentro e fora de Galicia e que se consolida ano tras ano. Xornadas cheas de cine, música, coloquios e unha multitude de actividades paralelas. Un certame que ten un carácter único e moi especial e involucra por completo os seus 400 habitantes que incluso ofrecen as súas propias casas polas distintas actividades programadas. Este ano estamos moi satisfeitos de todo o que temos en Cannes, non? Ademais de recibirnos casi unha lenda do cinema español como é Julio Meden ou do Premio Pedigrí a Jaione Camborda. Pois vamos a ter, tivemos máis de 100 creadores, non? De cineastas novos, desde menores de 25 anos, a sección ficción, a de non ficción furacáns, de animación, e despois tamén demos un gran paso no ámbito de meter unha pata un pouco no mundo da industria, coa presentación do Hub Audiovisual da Zona Franca de Vigo, que, con máis de 100 personas profesionais chegados desde todos os puntos de Galicia e que é unha parte moi interesante, o mellor para construir algo de futuro, non? Entón, nese aspecto, estamos moi satisfeitos de como quedou o festival, da súa dimensión social cos veciños e coa comunidade local, a súa dimensión artística de sacar daqui cineastas do futuro, non? E creo que o noso modelo está no camiño correcto e o que buscamos é estar na esencia do que é o festival nos jalpóns, nos chimpíns, no encontro que decías antes da industria e, sobre todo, instalado na comunidade local e en conexión sempre coas veciñas e veciños, non? O Festival de Cannes é un espazo onde os directores e as directoras amosan os seus traballos en desenvolvemento, produción, postprodución ou incluso nunha fase moi embrionaria. A que andas e Fillos de Cannes son dous eventos nos que os asistentes poden descubrir en primicia os que serán os grandes éxitos do cinema galego que verán á luz nos próximos meses. O Festival de Cannes fai unha búsqueda consciente na súa programación de ir vendo como maduran os cineastas desde a sección de menores de 25 anos, por exemplo, que creamos hai 4 ou 5 anos. Estamos vendo crecer cineastas, pois non sei, Anxo González, que está na categoría de curtas este ano, Manu Sacoga, que debuta coa súa primeira animación, partiron de aí, de menores de 25, incluso foron premiados. Entonces vemos esa evolución, como van subindo, e o público que ven fiel aquí a Cannes vai vendo o seu progreso. Logo pasan ao seguinte peldaño, que é empezar co seu filme, non? Estamos cerca, vais a facer agora aquí a sección Fillos de Cannes, a que andas, que é de primeiros guións e proxectos en construción desde o guión, e pola tarde Fillos de Cannes, que é primeiras imaxes de películas que moitos dos que vamos poñer pasaron por aquí como curtometraxistas. Estiven vendo, sí, precisamente a actividade a que andas, e a verdade é que os proxectos galegos están pintando, siguen pintando moi ben, xa sabemos, agora xa non sorprenden a ninguén, xa sabemos cal é o potencial. Tivemos aí algún exemplo de series, pero sí que me quedei sobre todo cos dous últimos proxectos, o de Eire Cid, os Reis Imaginarios, donde a verdade falan sobre a masculinidade dende unha óptica que non é habitual, non é a dos cineastas, sino dende unha óptica máis femenina, e igual dende unha óptica incluso queer. O outro proxecto que tamén me pareceu moi interesante foi o de Porto Alegre, de Álvaro Gago, que sería o seu segundo proxecto de longametraxe, e a verdade é que pinta moi ben. Polo que puidemos entender na presentación, parece que temos un Álvaro Gago diferente, hai aquí unha evolución cara a outro lado,
porque despois de Matria, que era un filme moi intenso, dende a dificultade, case a supervivencia, non? Pois aquí vemos como un Álvaro Gago máis comedido, máis buscando nos seus recordos, máis dende un punto de vista, pois, dende a felicidade, que, como el contaba tamén, ben derivada, pois, dese sentir seu actual de ser pai, non? E de que quería tamén algo que apelase un pouquiño máis ao sensible e ao recordo. Eses recordos, pois, precisamente, del nas costas de Lugo. Algúns dos que participaron na que Andas e Fillos de Cans faláronnos en exclusiva sobre os seus futuros proxectos. Hoxe vimos a Que Andas, que é un apartado do festival, a presentar a nosa ópera prima, que é unha longametraxe de ficción titulada Os Reis Imaginarios. É unha peli moi punky, moi urbana, que conta a historia dun rapaz dun barrio obreiro de Vigo que o que lle morre o seu mellor amigo nun accidente de tráfico e que precisa pois superar ese duelo, pero non é capaz pola súa masculinidade, é unha peli sobre a masculinidade. Hoxe estamos en Cans na sección A que Andas, presentando un pouco un proxecto que temos en desenvolvemento, que lle temos moito cariño e que agardamos que en algún futuro non moi lonxano poidamos chegar a producir, que é unha serie baseada inspirada en feitos reais e inspirada nun equipo de fútbol feminino que o petou e que gañou moito e gañou todo a inicios dos anos 80, un equipo que se chamaba Carbo Club de Fútbol, un equipo que naceu nun colexio dun barrio obreiro dos Mallos en Coruña, no colexio Carbo, e que tivo unha historia fascinante, unha historia que atopei, un pouco por casualidade, como esas historias das mulleres de sempre, non? Silenciadas, nas que as descubres e dices, pero como é posible que vivindo aquí a dúas rúas non soubera desto, non? Entón empecé a indagar, a falar coas xogadoras, a coller arquivo, a falar co entrenador que lamentablemente faleceu o ano pasado, e a descubrir a historia das Carbo, e a partir de aí empezamos a desenvolver o proxecto, presentámonos axudas de desenvolvemento da Gadi que recibimos a axuda, pero dímonos conta que non era unha historia bastante potente como para, non daba para unha peli, era unha serie, non? Entón cambiamos un pouco o plan, introducimos no proxecto a Lidia Fraga guionista, empezamos a ir a labs de desenvolvemento de series, empezamos a desenvolver este proxecto como serie. Temos varios proxectos en Cósmica, agardamos este inverno rodar a primeira película, a ópera prima de Lucía Estévez, que é no que estamos agora máis inmersas nesta preproducción desta longametraxe primeira de Lucía que producimos en De Cósmica en coproducción con Capitán Araña, pero na que levamos tempo desenvolvendo e queremos xa que Lucía rode a súa primeira película. O Premio Pedigree 2024, a actriz María Vázquez, tamén falounos da longametraxe O Pesadelo das Vacas, de Rafa de los Arcos, que se acaba de rodar na comarca de Lalín, e que a actriz protagoniza xunto con Diego Anido e Antía Vidal. Son María Vázquez, son actriz, estamos aquí en Cans e nada, este ano veño a presentar as primeiras imaxes dunha peli que rodei en novembro con Rafael de los Arcos, que se chama O Pesadelo das Vacas, e que teño moita gana, eu tampouco vi ningunha imaxe, así que estou como moi emocionada, e veño ademais directa dunha rodaxe en Santiago con Pedro Díaz, que se chama Serenade, un deus que non baila, así que moi contenta, un ano prolífico. A rodaxe do Pesadelo das Vacas de Rafa de los Arcos foi en Lalín e foi unha rodaxe bastante intensa porque a temática tamén é unha temática dura, tampouco quero facer moito spoiler, pero sí que podería dicir que o que me interesou da película é que o personaxe é unha víctima, pero a vez non é unha víctima ao uso, non? Que moitas veces como que se idealizan as víctimas, é unha víctima que ten moitas aristas e pareceume moi interesante, non? Porque non por non ser o correcta que debes deixas de ser unha víctima, non? Outro apartado do festival, Oficios Invisíveis, achegou ás mulleres profesionais emerxentes do audiovisual galego para explicar traballos esenciais, pero poucos visibles dentro da industria. Este ano, a montadora Laura Piñeiro achegounos ao oficio da montaxe. Eu hoxe chegueime aquí a Cans para participar nunha actividade que se chama Oficios Invisibles, para falar un pouco deso, do meu oficio, que é montadora, na montaxe, e explicarlle un pouco aos rapaces e a xente que quería ver esta actividade aberta, en que consiste o meu traballo.
Traballo bastante en proxectos bastante diferentes e en diferentes postos. Traballo moito dende a axudantía de montaxe a montaxe. Onte proxectouse aquí unha película que montei con Diana Toucedo, As liñas descontinuas. Tamén vaise proxectar aquí unha curta, escala 1.50.000, de Ángel Soances, que tamén montamos, e que agora por fin se ten aquí a súa estrea. Logo, pois, tamén en diferentes curtas, fixen unha axudantía dunha longa, estamos aí pechando para montar unha longa documental experimental. Bueno, hai cousiñas aí pasando. Outra actividade paralela de Cans foi o Café Dromedario con Crea, este ano moderado por Iria Sobrado. Eu viñen aquí a facer o Café con Crea, que é unha colaboración que temos de Crea co Festival de Cans dende hai un montón de anos xa. E entón, ademais de tomar un café dromedario, que está moi ben, estivemos conversando este ano, pois mira, era unha conversa con Paulo Carneiro e Andrea Busman. Ele é un director portugués e ela é unha directora canadense, máis relacionados co documental, pero bueno, un pouco un híbrido entre a ficción e o documental, e estivemos falando de un pouco de como buscar esa cofinanciación internacional, porque ela traballa moito con Canadá, México e el con Portugal, Latinoamérica. E, bueno, a conversa comezou un pouco aí, alrededor da búsqueda de financiación internacional. Estivo moi interesante porque ao final o que se transmitiu, non, a través desta conversa é que para facer cine, obvio que fai falta diñeiro, pero que fai falta tamén moitas veces son ganas e ter o pulso ese que che nace para poñerte detrás da cámara e poñerte a filmar, non? E despois buscamos a maneira de atopar diñeiro debaixo das pedras, non? Pero bueno, houve algo aí como moi bonito, e tamén o documental tamén permite unha outra maneira de filmar, non? Que non tanto a ficción, menos ríxida, menos xerárquica tal vez, e iso tamén agora despois de arrancar un proxecto é máis libre de algunha forma, de maneira que cando logo consigues esa outra financiación podes sumar o proxecto, pero sen desvirtualo demasiado e sen ter que facer moitas renuncias, non? Esta edición número 23 do festival inaugurouse coa proxección de La Buena Hija, a primeira longa metraxe de Julia de Paz. A ti? Me flipa. Mentres o premio Pedigree 2026 recaeu na cineasta Jaione Camborda. No palmarés das seccións competitivas destacou a curtametraxe María Rita de Juan Barbazán, que se alzou co premio a mellor curtametraxe de ficción, mellor dirección de fotografía e co premio do xurado dos veciños. O premio da sección Furacáns foi para a curtametraxe Escala 1.50.000 de Ángel Soances, mentre O Corpo de Cristo de Bea Lema recibiu o premio a mellor animación. Creo que é un bo punto onde encontrarnos todas, que é moi familiar, que está moi ligado á veciñanza tamén e tal. É un sitio guai onde pasar un rato. Pareceme un festival que diferencial, peculiar, que integra os veciños, moi divertido tamén, e penso que ás veces tamén está ben divertirse, sabes? Hai que traballar, hai que falar das pelis, hai que falar das curtas, hai que falar das cousas que facemos, pero tamén está guai atoparse coa xente, cos amigos e divertirse un pouco. Entón creo que aúna esas dúas cousas que ás veces son faltas, e que para mí Cans é como estar na casa.
O Festival de Cannes representa sobre todo unha oportunidade de encontro. Ao final aquí vimos moitos profesionais, é unha reunión de todos, onde podemos tamén falar de moitos temas e sobre todo cando no meu caso en concreto, cando se estrea unha das pezas que eu monto, pois tamén unha posibilidade de coñecer o equipo que participou, de poñernos en común, de disfrutar tamén dese ritual de encontro. Para min, un plus que ten este festival é estar afastado do modelo de circo mediático que predomina dentro do mundo do cine, non? Aquí podemos estar pois, todo o mundo tranquilamente, de igual a igual, non? Falando, bueno, algo moito máis... Nun ambiente máis distendido, sí, non? sí. Máis como familiar. Menos hostiradete. Eso. Dende a última vez que viñen, que xa foi hai tempo, mantense a esencia do festival, non? Que é algo moi bonito, como aquí é un gusto estar aquí simplemente polo feito de estar, non? Pero tamén vexo que o festival vai medrando cada vez máis, obvio, non? En resposta e en medios. Bueno, penso que é un sitio referente, non? Para os cineastas e as cineastas galegos e non só as galegas, vaya. Representa como os valores que para min son da cultura, non? Que a cultura ten que ser de todo o mundo, para todo o mundo e con todo o mundo, e aquí é como que se cumple todo, non? Moitas veces o cine, por desgraza, é como elitista, non? Que se fai de élites para élites, e aquí se demostra que a veciñanza conta, que o rural conta, que as minorías contan, que a nosa lingua conta, entón que me parece que hai que apoialo, apoialo moitísimo máis aínda tamén dende as institucións, porque isto é unha xoia que non ten case ningún lugar. O Festival de Cannes busca un diálogo coas institucións que sexa que haxa unha discriminación positiva e algún tipo de incentivo diferente para os festivais que teñen lugar en zonas rurais, non? Por que motivo? Porque nós pensamos que non é o mesmo facer unha aportación, a concurrencia de festivais para un festival en zona urbana, é dicir, que se hai 30.000 euros para ese festival, non é o mesmo que 30.000 que lle den aquí un festival rural. Por qué? Porque un festival na zona urbana ten un cine, ten a corriente, ten o baño, ten o guardia de seguridade, e iso aquí hai que construílo todo desde cero. Está descoitando un ruído que é desbrozar, non? Aquí hai que desbrozar e limpiar todo desde cero para construir unha carpa, para poñer as salas a punto. Entón, todo eso é un esforzo descomunal en un sitio onde non hai nada, e nós temos un presuposto, digamos, máis elevado que calquer outro festival, pero todo ese presuposto vai a poñer a infraestructura en pé pola complexidade do contexto rural, que é donde reivindicamos esa discriminación positiva, non? Longa vida ao Festival de Cannes e a por moitas máis primaveras de agroglamour e chimpíns. E agora imos a repasar xuntos a cartelera do cinema comercial. Damian McCarthy è un cineasta irlandés che co seu ultimo film, Ocum, se consolida dentro do panorama contemporaneo do xénero de terror. McCarthy sabe xogar moi ben na dicotomía entre real e irreal, movendo os seus personaxes nun mundo verosímil habitado por fantasmas, exteriores e internos. Ocum podería ser considerada una mestura entre thriller psicolóxico, terror folclórico e sobrenatural, cunha boa dose de suspense e un chisco de humor negro. Pero sobre todo é un filme que confirma o bo momento que está a vivir o cinema de terror indie nos últimos 5 anos. Something feels off. Jesus. I can't find a way out. I keep hearing something. I think there's someone down here. Can you hear me? Get me out of here, man!
is darkening and the beast is close at hand. Do creador da exitosa serie Adolescencia, llegó a Movistar Plus a miniserie de 4 capítulos inspirada na novela de William Golding, El Señor de las Moscas. A serie, dirigida por Mark Munden, explora o lado escuro da natureza humana e a pérdida da inocencia. Esta miniserie respeta a esencia da obra original, aínda que se permite algunhas ampliacións no relato. A nivel artístico, pero tamén musical e visual, é onde a serie quere marcar a diferencia, afastándose do drama realista e achegándose a unha experiencia máis ben perturbadora, alucinante e moi claustrofóbica. I am a hunter. You're a failure! We all have to kill the beast. Moitas grazas a todos e a todas por seguirnos. Vémonos a semana que ven. Mentras tanto, como sempre, buone visioni!